Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos no Como que non, un episodio máis. Este é o programa 191 completo da serie. Estamos moi preto dos 200, moi preto dos 200. Capicúa, por certo. Ai, acabas de fastidiarme un momento de silencio destes, como Dramático. se chama? Silencio dramático. Sí. Vaya. Pero que é un déxame- silencio dramático nun programa de humor, Carlos, E pois por non que queda ben. por que non? Ai, Ese ese era era o outro, primeiro, ¿no? ese era o primeiro. Porque é bonito que haxa esa tensión. Vou facelo de novo, de feito Fai non- un silencio cómico. Pero, no, Fai un silencio cómico. Está o hype, A ver. está co hype, está con todo Claro. hype, creando hype. Mándame, Claro. Hitler. No, pero que estás dicindo? Vou comenzar de novo. Que gracia me pago a mí mismo moitas veces. Sí, mira, Sí, sí. sí, sí. Sí, é unha mágoa que sexa o último programa. Digo, vou facer de novo o silencio dramático. Veña. Que estamos no programa 191. 191. Que vos parece ben, non? Sí, Brutal, Agora foi inmellorable. cómico. Foi tan dramático. Agora foi cómico. No, Agora non está exenta de dramatismo a Claro, pausa, é que tampouco ten por que ser todo cómico ou dramático. Podemos mesturar estilos. Estamos todo o equipo completo con Mansis. Temos a Óscar Rosende, para que vou pedir un forte aplauso. Bravo. Bravo. ¡Guitarrista! Se lle damos un Bueno, máis que faraón sería sultán. se lle Porque toca. Claro, sería. Como toca en Great Straits. Bueno, en fin, Seguridade, por favor. sí. Bueno, que tal estás? Todo ben? Tou. Estás que non é mal. Que non é mal. Non é mal. Aquí, Eh. momento Pepe Navarro. Sí, temos a xente mellor que non nos ve no vídeo podcast que entre na nosa canle de YouTube, youtube.com/ como que non radio, e ve que todo o mundo ten as súas tazas. As tazas ademais son prácticamente sempre as mesmas, cada un ten a súa. Bueno, a de Óscar Rosende No, xa sei. Raga- Isto xa sei como vai isto. agasallaronme unha de Santillana, Sí. del mar, pero dixen, como é negra, pero que pasa? Que Metía moitos goles. cambia coa temperatura. coa temperatura, pero eso está frío. Claro. Non sei por que. Non sei se que non sei. Acaba de haber un momento un azote de creativo de Pini. Outro máis. Sí, que pasou así un pouco desapercibido. Sí, que por foi favor. cando dixeche Porque foi- Santillana del Mar. El dixo metía moitos goles. Sí. Que é un pouco É unha broma en segundo plano. Claro, Sí, sí, que sí. é un pouco para evidenciar a riqueza deste programa, Carlos, que as bromas, o sea, quero decir, hai varios niveles. É que unha broma como esta está en segundo plano. Efectivamente. Que en calquera outro programa isto é a broma principal. Esto é sería como un running a gag. película Orixe, Noutro como programa, Orixe de Nolan. esto Hai a abre- broma debaixo da broma, Esto- cada vez hai máis capas de broma. Isto abre zapeando, Sí, claro. O Sí. Carne, É o carne de chimpún. zapeando, por favor. É o Tal chimpún. cual. Non sei por que Como non dixen o pasado programa, estamos perdendo cartos. Estamos. Boa, que me vas contar? Seguro que en Zapeando toman ideas. No futuro. Seguro. Logo, cando vexamos falar de alguén que goles mete Santillana del Mar, levarémonos as mans á cabeza. En fin, bueno, pois nada. Como sempre, un comezo moi canónico, moi ordenado, moi Bueno, como que non. pasa palabra, saiu aquí do concurso de Carlos. Sí, sí, sí. Así, O que pasa é que y- explicábano diferente. explicábano ben. No, diferente, Carlos. Como Non, ves, nin como, mellor nin peor, Como podes diferente. comprobar, Carlos, oxe, que tocará concurso, xa empezan a silbar as balas. Sí, Sí, é como, sí. como meu primo, isto é verdade, meu primo Manuel, que Unha parte. que mando un bico desde Escoítanos, aquí. Manuel. Sí, hombre, por favor. Por favor, sí, Manuel, meu unha aperta grande. Sempre cando éramos pequenos e viña a comer a casa dos meus pais e había algo que non lle gustaba, decía, Manuel, gustaches de máis ou menos. Nunca decía que non, pero máis ou menos. Mais ou menos sabías que non. Claro, Que non te prestaba. Zorreaba un pouco, non? Máis ou menos, pero era tan correcto que... En fin, pois dende a corrección que nos caracteriza, imos comezar o programa 191, programa 26 da 5G, é dicir, xa nos quedan poucos, ou seja, menos para rematar dos que fixemos. Sí, Isto que xa superamos o Ecuador. Ecuador, Esa. efectivamente. Veña, xa Que, estás ben? que sí. novos somos, Ah, eh? sí, é sí. que eu Sí. escoitar Ecuador e xa me parece que me, sabes? Bueno, pois nada. Ubícome dalle na Pazos un de Laracha. poquinho- Iba a dicir o Baroque, pero Mamá, sintonía, Pini, por favor, antes de que empeore.
Ola amigos, ola amigas, benvidos e benvidas. Estamos no Como que non, xa dicimos programa 191º. Quedan poucos para os 200, imos celebralo por todo alto. Xa teño unha idea, Mira, eles están xogando no vídeo podcast, vedes como se está colando. Empezamos o programa co plano de 3, que nunca será plano de 3 nesta cámara. Avisamos ao realizador durante a sintonía. Que Pepe fixo levantar a Carlos No, o foi o- único objetivo foi o realizador. de quitarme da cámara, quitarme Claro. do plano. No, porque- O único objetivo era quitarme Porque do hai plano. que ser canónico, Tío. Dani, hai que ser canónicos neste programa. Aquela cámara a que estou mirando agora sempre diu plano de 2. Pois eu agora vou estar así todo o programa. Pero así, A mí de 4, desmontadme- por favor, podedes poñervos cada un no voso plano, que logo é un Cristo para montar. Dani, como é o decir, e di, acá no, este plano ten que ser así. Que a min dame igual, que como se o montase eu, pero logo chega. Despois chega o aguantas montador, ti o realizador, claro. Chega o de edición e di, es que esto é un Cristo. Por favor. Bueno, benvidos todos, que tal, Pini, como andas? ¿Qué tal? Hai unha pregunta, que isto é un programa aberto, nós tamén queremos traer a xente que nos escoita habitualmente o que pasa detrás dos micrófonos, no? Como que non? O background. Behind the mix. Behind the Mix hai unha pregunta que lle fixeron a Óscar Rosende que ten moito que ver coa súa banda Great Straits, que toca cando toca xa nada, porque este no, hoxe día se estades escoitando isto na estrea do podcast el luns día 9 Sí. de maio. Sí, que mañá vai a ser o meu aniversario. Mañá está de aniversario. Mañá. Saltamos ao multiverso. Claro, Sí. corta todo, Sí. xa, bueno. Busca ya hay un efeméride O donde te vaya. 10 de maio, cumplo 44 anos. 44 anos. Número Capicúa Os como dous parrulos. Aí está, os 4, son os 4 parrulos. Os 4 parrulos Parabéns. como programa de hoxe que Capicúa tamén. Ou seja, que se alguén está acendendo isto é bonito do multiverso, porque se alguén está acendendo este podcast, este programa, O a radio. este da radio, O a radio. está escoitando isto e deulle o play, o que non é un yogur, o play é un triángulo. Deulle o play e é martes 10 de maio, estades non. No, martes, Sería mañán. martes, non. no, porque hoxe é luns 9 de maio. Hoxe estreamos, nós somos un ente. que- Vou explicar. No somos un ente. Estreamos o podcast o luns 9 de maio, pero mellor hai xente que escoita os podcasts os martes. Pois eu tamén quero que se hoxe que hai 11 de novembro que me feliciten a mí tamén. Bueno, pero ti es moi... Que claro, xa queres que lialo claro. todo. Bueno, en fin, é igual. Que tal, Óscar? Cando tocas? Que isto todo viña para dicir cando tes concerto próximamente para os que estean escoitando este podcast preto das datas da estrea. Correcto. Sí. O Benres 20 tiño que pensalo. Quedeime, hai que darme corda. Despois deste bombardeo de Dios, datas e de posibilidades. colapsei. 20 de maio, Benres 20 de maio. É dicir, este Benres Non. O siguiente. Seguinte. O siguiente viernes. Correcto. 20 de maio aquí no Auditorio Mar de Vigo. Tocamos. Great Straits de Greatest Songs. Great Straits. E o show, O show é, sí. The Great Songs of Dire The Straits. Great Songs of Dire Straits. O que ven sendo os temazos de Dire Straits, que poden ser todos. Todos, claro, porque son todos temazos. Pero como falábamos outro día, non hai moito que eran. A ver, que teñen Unha discografía de unha 15, discografía 15 temas. Aí regular. No, regular non estemos, pero tampouco está Tampouco nos quentamos tanto. Tampouco está Aparte eu convido. Rafael ten moita discografía. Sí, pero é certo, Rafael ten máis. A César lo que é del César. E aparte eu convido a todo o mundo que lle guste, por suposto que lle gusten Dire Straits, e se lle gusta tamén a música en directo e ao mellor non lle gusta a música en directo, non lle gusta Dire Straits, pero lle gusta o Auditorio Mar de Vigo porque lle gusta o recinto, eu convidos a que o próximo 20 de maio veñan a vernos. Eu querería, a ver, debería sabelo porque estamos nesta semana do 9 de maio, pero querería saber, non me fixei se xa remataron as obras, non de Concheiros, como preguntaba Non, Andrés Concheiros Romero, non hai ou no nada. episodio anterior, senón de todo o que ven sendo a avenida de Beiramar, que está un pouco manga por hombro nos últimos días, pero creo que xa remataron as beirarrúas. Sí, sí. Non han de rematarome. Sí, Tiveron que rematar. Bueno, pero iso, No son multiversos, sí. Non Eso son multiversos, na nosa sí. realidade, sí. por lo tanto, que iso non sexa un óbice ou valladar para non ir a este espectáculo como Paco. Great Straits
The Great Songs of Dire Straits, que é o show de Great Straits, a banda de Óscar Rosende, 20 de maio, venres. Que tal? Moi ben. Ben, a promo ben, non? No, promo, vamos, eu creo que non metimos cuñas suficientes. Penso que quedou sólida, unha promo sólida. Bueno, imos comezar o programa. Como a sempre, temos que encomendarnos a Pini para decidir unha efeméride. Bueno, neste caso Xa estaba en segundo plano, no, vai a ser Óscar Rosende o que decida a data da efeméride aleatoria de hoxe con o noso xerador de números aleatorios. 16. 16. Ai, os dous parrulos. Aí, Dani, aí. Parrulos ainos. Se vienen cositas. Anda que como sexa abril. 8. 16 de agosto, San Roque. Moi Están botando globo de Betanzos agora. Sí, claro. moi elegante Óscar tocando como aimiño o xerador, No, Tocando- o mellor é que fixen así co índice e tocache cambies- Bueno, imos ver que pon o tumbaburros do 16 de agosto. Dicir que o 228º día do ano no calendario gregoriano. Quedan 137 días neste 16 de agosto para rematar o ano. Por exemplo, o 16 de agosto de 1499, Bueno. en Bretaña publícase o Catolicón, diccionario bretón, francés, latín, primeiro diccionario trilingüe, primeiro libro impreso en idioma bretón e primeiro diccionario francés. O Catolicón. Isto é o que temos, Pini. Lembra que buscamos a renovación sempre. Mentres Pepe Capelán e Dani Lorenzo postúlanse por opcións. Están pensando. Non emitibles, seguramente. Está pensando en Incluso opcións pouco arroba emitibles. fiscalía. Tolicón. Imos ver. Eu metino Dios. a sección de Pini, amigos. Estás igual, Pini. Ah, claro, sí, está así. No, perdón. É que non foi, claro, É que acabamos de facer sen que ninguén nos poida dicir nada a primeira sección de Pini elíptica na que a xente xa se contestou e nos Xa continuamos está. co programa Tiramos porque por- pa que meternos, É que non verdade, te Pini? vayas, Esta deixámola así, cada unha a súa casa. Sí, que paga. E alguén dirá, é que dixeste, non nos dixeste. A ver, que se nos- referente. Claro, Me quedo tranquilo. A ver, vale. Hipster. Claro, ben, sinto, Pini, pero é que, a ver, estaba ben. Eu creo que foi unha das mellores que fixemos. Sí, foi breve. que é raro nesta sección, por certo. Bueno, pois nada, pasan xa 13 minutos dende que comezamos o programa. Bueno, innovando sempre. É a primeira vez que facemos Fernando Requerre unha sección de Pini na que a elipse Muda como os hermanos Marx. nos más no. Bueno, No, los Marx- Twisted, los hermanos antes, Twisted. No, os irmáns Como Marx o Harpo. Harpo sí, o outros non, bueno, veña. Como Buster Keaton, querías dicir. Bueno, ou outros. Ou Harold Lloyd. Clark Gable. Moi ben. Clark Gable tampouco. Bueno, veña, imos. Pues xa está. Dani Paquito co experto de cine. No, Xa pero está. se eu non dixen nada. Pero nada, non dixo nada. Pero botou a ollada que eu vin. Bueno, tamén tes moito resquemor, Fernando, porque, que está porque pasando, Fer? como tes a teoría de que se inventan os nomes e as cousas. Eu prefería ser o gordo que non o tonto. Iso non mo dis compartindo plano, mira. Di agora, di. Están aquí, como decimos os modernos, tirando bif. Bueno, Sí. imos deixar un poquinho, imos calmar as augas e imos entrar con silencio respetuoso nesta sección do programa porque sabedes que nestes lugares onde imos entrar hai que ter certo silencio e respecto Sí. polas súas obras porque, amigos e amigas, un episodio máis chega o momento de entrar no Museo Mutante. Fran Rodríguez. Ai, Moi boas. aí está ese arabesco final. Sarabesco. Como me gusta. Sí, que encanta. Gústame moito esta Sí, sintonía. sí, Digo, sí. che, de onde a saquei? De onde? Esta sintonía é a música de entrada que tiña un loitador que se chama
William Regal, que é un tipo británico, que tiña un personaxe que era un lord, entón tiña esta sintonía que lle acompañaba moi ben e sempre me gustou moitísimo para facer. Entón podemos dicir que entraba ao ring en Lord de multitudes. Gracias. Ben, Pepe Capelán, a sección de Pepe. Que ben hoxe. capeado, Que ben capelado. Pois imos que traes hoxe neste museo mutante? Pois hoxe traio o que sería a culminación profesional de dúas personaxes que logo de estudiar, de facer a EXB, de facer BUP e COU, de facer a súa carreira, pois un como máis como guerreiro, outro máis como mago malvado. Entón xa decidiron dar un paso adiante e facer o máster definitivo, que o viron nun anuncio de periódico, e pasaron a ser os famosos Masters do Universo, dos que imos a oír esta fantástica melodía. Pois mira, temos unha melodía. Dalle aí, Pini, escoitemos. Aí está. Eu teño o poder, que dicía aquel rapaz loiro cun pelo un pouco, bueno, pois discutible, Un pouco regu, que diría. Un pouco regu, unha estética un E o pouco... mesmo perruqueiro que o príncipe de Bequelar. Por exemplo. Sí, o príncipe de Bequelar, pero bueno, toda esta historia nace da man de Kenner, non, de Hasbro, de Hasbro no ano 1971, que saca unha línea de xoguetes que ten unha característica a priori que hai moi pouca xente que teña en conta, pero que foi moi revolucionaria na súa época, que foi o tamaño. As figuras de acción de superpoderes, Star Wars, todas estas figuras de acción tiñan un tamaño pequeno, Moi pequeno, e de repente chegan estes Masters do Universo que ademais viñan cun xiro de cintura, lembrades? Sí, que viñan cun muelle. Tiñan un muelle, tiñan unha goma gorda. Efectivamente, Sí. e ofrecían o incauto pois un mundo de fantasía, medio de espada e bruxería, mezclada con certa tecnoloxía futurista ou retrofuturista, e que eu lembro perfectamente o 12 de agosto do ano 1982, cando o meu pai entrou co seu tal Botorizón pola finca onde acampábamos, era o día do meu aniversario, e entregoume a caixa, dúas caixas que contiñan, atención, esta maravilla. A ver, o sea, que son orixinais. Por certo, no vídeo podcast podedes ver tamén imaxes da primixenia serie animada de He-Man. Sí. Un esqueleto. Bueno, Aquí mira. o famoso Skeletor, verdade? Sí. Inimigo de He-Man. Sí, moi mazao, Está moi de CrossFit. Non sei se vístedes a peli que se fixo na noite 87, sí, que era sí. Fran Langella, o Skeletor e Dolph Lundgren en He-Man. Fantástico. Bueno, Nunca semellante chasco recibín na vida despois de ver a adaptación dos debuxos. Ia dicir, Dios fantástico. Fantástico pola temática, non fantástica Claro. que era, porque o que Courtney Cox, momento Courtney Cox. o He-Man original, Aquí temos señor. o He-Man e atención, estades insistindo moito na idea de que son orixinais, pero atención, non o son. Como que non o son? Non, estas figuras son totalmente novas, fixadevos que teñen moitísima máis articulación das que tiñan os bonecos orixinais, pero sí que son unha réplica exacta daqueles bonecos De Mattel que tiñamos nós. Ajá. Durante os anos saíron un montón de series diferentes que adaptaban as personaxes, pero ao final, co estreno ano pasado unha película que foi moi polémica, que foi En Netflix, non sí, foi? He-Man Revelations, cun guión de Kevin Smith, que deu unha volta un pouco, insisto, polémica ao tema. Se sacaron novas figuras, pero, claro, había unha demanda popular polas esculturas orixinais, polos bonecos orixinais, polas cabezas orixinais, polos corpos orixinais, e fixeron esta maravilla que É unha maravela, que diría Pepe. sí, e que está moi ben porque é unha versión, parece que non, pero corrixida, porque ademais, os patróns de pintura están modernizados, a peza do pelo é unha peza independente, hai serigrafía no plástico, O sea que cousa que non había na súa época. Podes quitar o pelo se queres, e pode ser ou Pode- He-Man ou Lito da Panorama, en Pode ser función He-Man ou de Lito da Panorama. Que cachas está lito, Eu fixadevos que lembro que He-Man para min funcionaba como cazar tamén, cando lle quitabas o
funcionaba con moitas personaxes, Tarzán incluso, non? Moi de Era Eternia. unha personaxe moi xenérica e Podedes que velo, despois que rule. Déxame facer un primeiro plano deste esqueleto. Por certo, aquí o temos. fixeron, vexo que fixeron, polo que dis, esta réplica das figuras, Sí. fixeron réplica do castelo de Grayskull, Sí, por sí, exemplo. sí, está absolutamente todo. Qué bárbaro. Podes compralos, teñen o mesmo patrón de pintura que tiñen os orixinais, o sea, por exemplo, se compras o Battle Cat no que montaba He-Man, Sí, pero será de máis de 5.000 pesetas. Sí, puñado, non? sí, De- poñía de- máis Se de venden 5.000 por pesetas. separado. Sí, sí, sí. Pois agora o podedes comprar por un precio máis que asequible, porque o Battle Cat Panzer, que era a versión mala de Battle Cat, están prácticamente a 20 euros. Estas figuras non pasan dos 20 euros tampouco. Penso que para os nostálxicos están Oye, sabes a que son tiña eu? moi boas. Eu lembro ter 5 ou 6 anos e estaba enganchadísimo. Sí, Aparte sí. estaban os dibuxos na galega que Sí, o sí. botaban naquel programa que presentaba Fidel Fernán. Arestora. Efectivamente. Arestora. Antes da Arestora votaban He-Man. Sí, señor. Sí. Sí, señor. Que ten unha cousa moi particular estas figuras de esta serie de debuxos que, lembremos, todo isto parte dunha serie de xoguetes, dunha línea de xoguetes, e logo créase todo o universo, estreas esa serie de debuxos animados que utilizaba unha técnica que xa utilizaba unha serie de debuxos animados sobre Tarzán, que era o Dynamotion, que era algo que tamén utilizou Disney nas súas orixes, que era filmar unha serie de escenas con actores e logo pintar en riba para que as animacións Fosen moi reais. extremadamente realistas. Oye, que cuidado, que ao final é un chanzo atrás do que están a facer agora coa captura Exactamente. Pero motion o que estás exactamente. De o que estás Exactamente. dicindo é o mesmo que se fixo naqueles debuxos dos anos 70 do Señor dos Anéis. Exactamente. Esa foi como unha das primeiras sí, que a se ver, fixo, non? Sí. O Señor dos Anéis é certo que era todavía máis experimental, porque aí había collage, había un montón de técnicas increíbles que merecen ser revisadas. É unha película moi... Pero esta serie tiña esa calidade, era dos mesmos autores que fixeran a serie de Tarzán. Despois tamén resulta extremadamente interesante que falemos desa película que se fixo, que foi unha película de baixo presupuesto con Dolph Lundgren e Frank Langella, o gran Frank Langella, totalmente sepultado nunha maquillaxe que o facía parecer máis Jack Palance que Frank Langella. Era unha cousa moi curiosa, e que seguía unha fórmula que para min foi horrible, que foi moi extendida nos anos 80, que era coller personaxes de mitoloxías que non podían ser adaptadas, ben adaptadas ao cine ou á televisión, e traelas ao mundo moderno como truco de salón, que era algo que se facía moitísimo. A película de Masters do Universo ten un prólogo en Eternia e ten un final en Eternia, pero a película era traer a He-Man e a Skeletor os nosos días, confrontalo coa realidade dos Ángeles Cunha de chave 1980, extraña. extraña, que habría personaxes un burato como se fose un burato de gusano. efectivamente, Bueno, estaban- adaptacións libres, non? Estaban explorando o multiverso un Sí, pouco. sí, sí. Estas cousas de pasamos do mundo de He-Man ao mundo real, estas cousas A que ás verdade é que- veces é que quedaban ben e outras veces quedaban como a peli de He-Man. Era bastante habitual, porque, por exemplo, na película que se fixo de imaxen real, que é aterradora, da Pantilla Basura, pasaba exactamente o mesmo, e incluso nos tempos modernos, nesta última versión que se fixo dos pitufos, que mezclaba animación e imaxe real, tamén volvemos ao tópico de traer os pitufos á nosa realidade e ao noso tempo. Era un truco moi recurrido e moi lamido. Iso o que o fixo ben, isto é a miña opinión, foi que quen ganou a Roger Rabbit. Foi a primeira vez en que se mesturou os dous mundos, partindo da base de que os dibus existían no mundo real e que o mundo os humanos eran outra cousa. Sí. E que de feito era mellor non entrar nese mundo, os humanos estaban restringidos a nosa realidade, por dicirlo así, e logo xa estaban os dibus que vivían cos seus rollos, non? Que se podía caer un yunque na cabeza e non pasaba nada. Bueno, Pero dito isto, hai que dicir que os Masters do Universo neste momento no 2022 gozan dunha saúde extremadamente boa. Hai moitísimas cousas, moitísimos proxectos que teñen que ver con esta serie de xoguetes. Hai moitísimas liñas de xoguetes, estatuas de ultralujo, reproduccións de armas, absolutamente todo o que
o que pode desexar un fan dos Masters do Universo, este é o tempo. Xa dicimos moitas veces que, claro, non somos os que ahora temos a pasta, éramos os rapaces que disfrutaban de todas esas cousas, entón somos moi reactivos a esta historia. O que sí falta é esa gran adaptación ao cine dos Masters do Universo, que eu as últimas informacións que teño é que a pelota estaba nas mans de James Wan. É unha película que leva moitísimo tempo dando voltas. Eu vi deseños de produción absolutamente maxistrais adaptando aos personaxes, outros que non, pero é moi difícil facer algo a non ser que crees algo do estilo do Señor dos Anéis ou É unha mitoloxía que require A ver, moitos cartos. Eu creo que basta con ver o que se fixo no 87 para saber o que non se debe facer. Efectivamente. Non, eu creo que debería que facer. Porque a mí flipábame isto, o sea, flipábame estes bonecos. Pero que eu creo Entre isto e o coche fantástico, eu xa era feliz. Eu creo que, como ben dicía Fran, se queren retomar isto, deberían facelo no seu propio universo e recreando ese universo e deixalo ali, crear partir desa mitoloxía que teñen os xoguetes e os bonecos, e a partir de aí crear algo, pero non é necesario que veñan nin ao mundo real nin a outro lado, que teñan historias ali dentro, que o que pasaba na serie de animación original. E creo que non vin a última que fixo Netflix ou... No, eu tampouco vin esa. Bueno, polémica, ten moito que ver cos tempos, hai moito cambio de rol, moita historia, e os fans, a ver, como en case todas as grandes sagas e as sagas moi respetadas, falamos do Señor dos Anéis e desta serie que está por vir, hai moita polémica porque dá a impresión de que todo o mundo quere meter unha mensaxe política ou social en cada cousa. Penso que a única maneira de facer os Masters de Universo correctamente sería ser puros, como na maioría dos casos, e non retorcer a realidade para reinterpretar as personaxes e darlle outro sentido, que é un pouco o que pasou coa adaptación de Netflix e coa adaptación de Kevin Smith, que foi realmente apaleado polos fans de Masters do Universo, porque prometeu unha cousa, acabou sendo outra. É unha fórmula que se está repetindo moitísimo en Hollywood e que está empezando a dar moitos problemas porque está debilitando e acabando con grandes sagas das que nós somos soporte, e que sencillamente pois un empeza a estar canso. Outro día falamos de todo iso, creo que falamos con Superguai e con aquelas cousas de que liamos de nenos e que resulta que agora serían políticamente incorrectas, e ás veces creo que dándolle unha reviravolta de máis as cousas. E creo que se vai, non sei se é Netflix ou Prime, agora para finais, para despois do verán, creo que se vai estrear O Señor dos Anéis, pero non na terceira idade, senón na segunda idade. É Amazon. Bueno, eu se podo dar un titular sobre esta serie. Sí, por favor. Que penso que é moi representativo, e despois cada quen que faga o que queira, pero esta serie de Os Anéis do Poder de Amazon Prime non está baseada en absolutamente ningún texto nin nada que teña que ver con Tolkien. Cuidado que se empeza a quentar. Cuidado que se empeza a quentar Fran. Quero deixalo, un par de capítulos do Silmarillion ou algo así, unha cousa. Non, é que nin sequera teñen os dereitos do Silmarillion. Esa información non é correcta. Non están adaptando ningún material real de Tolkien. Mira. Si, as personaxes se pon a partir o termómetro de Fran está empezando a quentarse. Que quero dicir, sí. O Señor dos Anéis, poñámonos como nos poñamos, a triloxía de Peter Jackson é seguramente a triloxía máis importante da historia do cine. Non falo de calidades, falo de repercusión, de fenómeno mundial, de unha máis que a primeira de Star Wars. Que original. Desde logo. Vale. É moito máis difícil adaptar algo como Tolkien coa fidelidade coa que o fixo Peter Jackson que inventar algo totalmente novo. Correcto. Peter Jackson fixo unha labor quirúrxica a hora de adaptar e aínda así tivo problemas porque hai cousas que se agora falamos dunha serie que está tirando o legado de Tolkien, que está moi definido e ben escrito por unha serie de guionistas que afirman que eles queren escribir ese libro que nunca escribiu Tolkien, pareceme unha afirmación tan vehemente e tan arriscada necedade non se pode dicir, non? Necedade. Eu quería baixar os ánimos para despedir a sección. Sí, a ver, por favor. Contido de calidade.
Tira Como se falamos de Toronto, eu teño que contar o chiste de Toronto. Toronto, sí. Se falamos desta serie, eu teño que contar o chiste. É picante. Podo contar o chiste? Veña, por dalle. Sempre Sabes- podemos evitar. Sabes que o que máis lle molesta a Skeletor no sexo? Non. Que He-Man. Una final. Bravo. Pues nada, con esto, un aplauso para Fran Rodríguez. No se puede ¡Fran Rodríguez! Non se pode rematar mellor. Non se pode rematar mellor peor que con isto. Maravilloso. Son moi partidario. Deli Horta un pouco, Sí, Deli sí. Horta. Bueno, imos o momento que esperábamos. Imos xogar con Óscar Rosende. Sí, amigos, sí. Os himnos. Amigas. Bueno, Cho o te que esperábamos, Carlos. o que sexa, quedan 22 minutos. A ver se me dá tempo. Comeza o concurso 5G. ¡Bravo, concurso! ¿Cómo que no? ¡Presenta! ¡O concurso 5G! ¡Bravo! ¡Óscar Rosende! Óscar Rosende que xoga hoxe connosco no concurso 5G no que levan participado xa moitísimos amigos e amigas e convidados e convidadas desta 5G do Como que non. Imos comezar coa primeira proba. A primeira proba é unha batería de preguntas que tes que responder en 30 segundos e tes que responder mal. É dicir, que se che preguntamos como te chamas, podes dicir Fernando, pero non Óscar. Pero non Vale, zapato. pero non zapato. Zapato non, porque non ten que ver. Digamos que a vale? resposta ten que ser como da mesma familia. Entendo. Sí, que teña xeito, Sin- que teña sin- sentido a pregunta. sintácnica. Vale? Canto é un par, podes dicir que dous, pero non podes dicir zapato. Zapato, non. Vale, nunca. Se che preguntan que prenda de vestir levas nos pés, tampouco podes dicir zapato porque sería correcto, vale? Ben. Bueno, pois isto, pero podes dicir luvas, vale? Ou un sombreiro ou o que queiras. Ben. Recomendación. Se quedas atascado di calquera cousa e tira porque eu cantas máis preguntas teña tempo de facer, máis posibilidades tes de acumular puntos. Un truco que se me acaba de ocorrer. Sí. Que aproveite, capelán, que aproveite. Se se queda atascado, Dalle di comer ao pode chaval. dicir zapato. Claro. Pode ser un comodín. Bueno, isto é moi bonito porque é como pechar o círculo. Se se queda atascado, que diga zapato. E xa está. Óscar Rosende, prepárate porque vou coller tiña por aquí un bolígrafo, non sei onde deixei, pero é fundamental que teña o bolígrafo. Tes aí debaixo ao lado do micrófono. Sí, al lado, Aquí, vale, que non o vía. Madre mía. A Aquí ver, teño varios, a ver o nivel de perversidade das preguntas. No, bueno, a ver. Dos sobres, porque xa os estou mirando aí e Bueno. xa aquí huele a azufre. Chegaremos os sobres dentro dun anaco, pero primeiro imos coa reviravolta, moita concentración. Canto máis rápido respondas, máis posibilidades tes de puntuar máis, vale? Óscar Rosende está preparado, Alejandro Martínez Pini tamén, polo tanto, a reviravolta comeza xa. Que profesión ten Mick Jagger? Albañil. Quen é o cantante dos Rolling Stones? Eu. Que instrumento toca un guitarrista? A batería. A guitarra é un instrumento de vento? Sí. Dime un instrumento de vento. O violín. Do é unha nota musical? No. Por que letra empeza así? D. Cal é a primeira letra do abecedario? Z. E a última? A. Z Tangana é un cantante? No. Que prenda de roupa levas nos pés? Camiseta. E nas mans? Zapatos. Cantos dedos ten unha man? 37. Que significa man en inglés? Dale. Que significa man en inglés? Rápido, que entrou. Peito. Vale, moi ben, correcto. Sí, señor. Sí, señor. Bravo, bravo. Cuidado, eu cometín. No, acertei unha. Hai unha que Z Tangana. Que a de Zetangana é un cantante. No, quero dicir. Dixeches, non, está ben. Z Tangana sí, Bueno, estás bueno. Bueno, veña. Hai opinións, hai claro. opinións. Bueno, a ver. Ah. Unha, dúas. Esa está ben, non? Non me Zetangana, espera que non estou me- agora estou me liando non me coa gusta tontería. Zetangana é un cantante, ti dixeches? No. Por lo tanto, Acertei. acertaches. Está ben. vai contabilizar no concurso, Correcto. quero Vale, dicir. vale. Ollo, 1, 2, 3. O colmado. Momento colmado. 14 respostas. Bueno, é increíble, é increíble. Récord absoluto. Bueno. No, na reviravolta un aplauso para Bravo. Bravo. Pum.
sultán. No, pum. pero récord, eu creo que mínimo por dúas respostas, non sei se está en 11 ou 12. 12 tiña Belén Vara, 12, creo. Belén Vara, 12. 14 Belén, por puntos. favor. Pois agora prepárate porque tes un colchón moi interesante para poder sair de aquí Látex como... Natura de lo Mónaco. Sí, sí. Ponga sintonía que non aguanto máis. Pero non che dixo calacona. Eso sí. Bueno, veña, imos coa segunda parte aquí. Imos a apostar e a sumar. Tes diante túa 5 puntuacións posibles, 2, 4, 6, 8 e 10 puntos. Son puntuacións que vas poder asignar a estes temas que están dentro destes sobres, vale? Eu vou ler o sobre, Sí. vou propoñerte unha temática e ti vas a escoller a puntuación que lle das a esa hipotética pregunta. Unha vez que utilices unha destas puntuacións, elimínase e quedarían as restantes. Ok. Para dar unha axuda ao concursante, neste caso a ti, temos 6 sobres, eso quere dicir que sobra un deles, e se ves que hai unha temática que non che presta, podes desbotalas e quedar co que quede, logo xa que tes que Comprendido. contestar o que resta. E comezamos rapidamente, escolle un sobre. O verde, moi ben. Verde. Imos ver a temática que nos toca, que é Xeografía. xeografía. Oh, Claro, hai que lembrar que podes desbotala se non te convence moito, Óscar, se disти, Claro. xeografía. Non sabemos o que hai nos outros Pero Óscar sobres. é un rapaz que viaxou moito grazas ao seu grupo tamén. Sí, de Coruña a Vigo, de Vigo Ourense. A ver, A ver, neste caso, sí, sí, Pero eches fora de España, que Bueno, eso, Sí, en Portugal, Alemania claro. y tocar en París molou, Sí, ¿no? Sí, bueno, toca. tampouco te veñas arriba, ¿eh? Que eran 4 cancións de nada, tampouco. Que son 15 cancións a discografía, tampouco. Bueno, canto apostas? A ver que Canto lle das inventou Bueno, este. a ver, podes desbotar se non... No. Non, veña. Sí, vamos a ver. que ovos, Imos lle dar. Está entre 4 e 6 para a audiencia que non o Sí. ve. Está aí. Veña, 6. 6 Vamos, puntos. Como 6 cordas ten a guitarra. Dalle, Correcto, seis ben puntos. traído, ben traído. Bueno, pois a pregunta di o seguinte. Aí ven, a pullazo. Cantos milímetros En cada que provincia se atopa o Cabo de Gata? E hai opcións: Málaga, Granada ou Almería. E todo o mundo quietos cos móviles, por favor. Málaga, Granada ou Almería. En que provincia se atopa o Cabo de Gata? Podemos dicir, sen dúbida, que está en Andalucía. Almería. Almería é a resposta definitiva. Non consultas, vas Non directo. consultas directo, sí. Vou directo a Cajala, pero sí. Veña. Vas directo, vas ben, porque é correcto. Bravo, Óscar Rosende. Óscar Rosende. Almería. Que se coloca con 20 puntos coa primeira pregunta. Dalle. E seguimos. Colles outro sobre, cal queres? Oxalá o himno de Almería. O vermello. O vermello é... Matemáticas. Cuidado, É que non ves como... Matemáticas. Lembramos que está a opción de desbotar a que va a xogar. Hombre, eu viño xogar, hombre. E aposta 4 puntos. Vamos. Cuidado aí, 4 puntos. Son de letras, cuidado. Bueno, a pregunta di o seguinte. A que é igual o cadrado da longitude da hipotenusa? A que é igual O cadrado da longitude da hipotenusa. A ver, tampouco fomos pillar, ¿eh? No, a ver. Claro, podemos falar, non? Podemos falar, sí, a Sí, ver. home, a ver, Espera, primeiro que pense, ao logo cateto. abrimos. Hai pista. No, No, esta pero é... hipotenusa. Ao cateto. No, pero Cateto. vamos a ver, o cadrado da Cateto. hipotenusa que é A ver, igual. podemos Pensa que se queres- diría Pitágoras. Claro. Se Pitágoras estivera aquí agora, podería decir, pois o cadrado da hipotenusa pode ser igual. Podemos abrir rolda, ¿eh? algo, Sí, esto se algo- falas entre todos. Falas Esto entre esto todos. é- Cadrado, unha suma, non, o mellor un cadrado de un Unha suma. Claro, por exemplo, de alguén que sexa así como moi Como Paco Martínez Soria, claro, por exemplo, pero nas claro, películas. exactamente, como moi Pero multiplicado forte, por el- cadrado. multiplicado por el- moi categórico, non, como moi A ver, carpeto betónico. podedes dicir yo, ¿eh? Home, pois a suma do cadrado dos catetos, o mellor. Cateto, Cateto cuadrado. A suma do cuadrado dos catetos. Escoitade un pouco, a ver. A que é igual? Sí. Eu repito a pregunta e preciso unha resposta que podes consultar, pero teño que escoitar a da túa boca. Sí. E ten que ser unha resposta correcta e concreta.
A que é igual o cadrado da longitude da hipotenusa? A suma dos catetos. Dos cadrados. Espera, cuadrado, espera un Claro, momento. suma dos cadrados. Repite, a ver, por favor. A que é igual o cadrado da longitude da Claro. hipotenusa? H cuadrado igual a C cuadrado más C cuadrado. Isto é así todo, foi así todavía. Pregunto. A vos puxes Sí, no. Sí, A ver, sí, a ver, non eu sei- diría que sí, Fernando. Eu diría que sí. Eu diría que sí, non sei como igual o cambiaron esta tarde, Tampouco teria habría que pero a suma A do cadrado. suma do cuadrado dos catetos, por exemplo. O que diga la rubia. Se o cambiaron esta tarde, eu fixen a pregunta pola mañá. No. Bueno, ti non os guionistas do No, programa. no, os guionistas, claro. A playa de máis de 700 guionistas traballando para este programa. Que boa era a playa de un Sí, que vene eu era máis de Xbox. Entón, a que é igual o cadrado da longitude da hipotenusa? A suma dos cadrados. dos Cadrados de que? a suma dos catetos cadrados ou dos cadrados? catetos. A suma dos cadrados dos catetos. É correcto, sí, Claro, claro. Pa que digan da Loxe, home, aí representando a Pitágoras. Loxe. Pitágoras, Mira, Señor, Zorrillo, señor. Pitágoras. Pitágoras, 24. referente. Cando me escoito o meu profesor de matemáticas Peteiro dirá Sí, sí. Vaite vindo polo despacho que temos que falar. Vais a petar as orellas. O libro gordo de Peteiro. Tes 24 puntos e Non está colles o azul. Azul. Isto é moi trivial, Color eh. esperanza, azul. Series de televisión. Series de televisión. Bueno, dez. bueno. Vense arriba, Bueno, cuidado os carros ente, cuidado. Vense Cuidado arriba. que veñen curvas. Polo de agora foron doadas. Aquí en algunha vai caer o mazo de Eu O para ñornil. isto que serva para como exemplo para os convidados que veñen aquí que ás veces non por ter unha temática que Amanece pode máis parecer Non porque teñas himnos, Claro. pode ser complicado, ¿no? ou sí, Teño, ou sí. eu estou cos himnos porque se hoxe non pon himnos, que pode ser, Gústame moito porque Fran está un pouco xogando como cando eu vi un 2, 3. Vai caer un apartamento, Sí, xe. claro, E se non claro, teñen un claro. apartamento, É que hubo xe. dos himnos e que parece Eu sofro con himnos unha e cine. canallada. Cine, pásalo No, fame sofrer. algo diso tería que haber, porque son clásicos, non sei o que. Pero xa veremos. Imos para facer a pregunta, imos escoitar isto. En que serie xa este himno? A ver. Que será o himno de Kuala Lumpur. Oh, vale. Podo dicir o título. Pero un momentillo, sube Pini que escoita a xente. Sabedes que Kirk Cameron é predicador, verdad? Ás veces, Kirk Cameron ás de la veces isla. nunca sabes o que pode tocar como pregunta. Claro. Non. Tamén podo dicir que Leonardo DiCaprio foi a primeira aparición nunha serie. Moi ben. É o que se dicía da filla que despois se dedicou ao cine adulto. Correcto. Pero a que What? Sí, bueno, isto Sí. buscades en Google. Dramas. A que serie pertence este tema musical? Los problemas crecen. ¡É correcto! Bravo. Eu non me fío, No. Non me fío de Por algún lado ten que vir, como Eso. dice, Está por indo algún- moi sinxelo. como di Fernando. sí, sí. 34 puntos para Bravo. Óscar Rosete. En algún lado ten que caer o mazo. Sí, Bueno, vas moi ben, vas moi ben. Moi ben, está Vas moi ben, palabreando. vas moi ben. Vas moi Sí. ben. Va, non me más. Espérate que cheques a casa, xa verás. Son 34 puntos, estás top. Quedan dúas preguntas e quedan 3 sobres. Imos con esta temática que é Cine. Ajá. Como nos está evitando hoxe, Dous. Mira que aquí hai, tamén che digo que para que o saibas como todo o mundo, hai aquí grandes cinéfagos, que Sí. son Dani Lorenzo e Fran Rodríguez, que sempre botan unha E logo man. están os outros dous. Os outros. Os parvos. Os parvos. No, Pero na no, intimidade, claro. cinéfilos Hai na grandes intimidade. cinéfilos e logo tamén poden axudar eles. No, pero e quero logo dicir estamos que os da... os que viñeron por aquí. Claro. tes 8 2 puntos e ti dirás o que Oito, queres. sí, pero 8 oito, Cuidado porque aí é onde se lles cerra o asterisco a estes dous. Claro, é que Claro, é que a aí onde responsabilidade agora aí onde vai vir o mazazo. Veña, imos escoitar Vete, venga. isto. todo ia moi ben ata agora. Veña, dalle. Vale. Sí.
Sí. Xa. Todos coñecemos a película Star Wars. Canta- Todo ben, ¿no? Coñecemos todos o compositor, Ennio Morricone. Cantos centímetros medía o látigo de cantas cordas. Estamos escoitando a banda sonora de Indiana Jones. sí, da saga, non? Sí. Utilizou que Sí, foi unha da que só hai 3 películas, vale? hai, bueno, a ver, hai autores. No, hai 3 películas. Hai 5 Como el loco Academia de Policía. Hai 5 xa. Eh, sí, 5. É unha película que estivo dirixida por Steven Spielberg. De feito, varias delas. Por dixo el Steven ali, Steven. claro. A pregunta é: cantas películas dirixiu Steven Spielberg na súa carreira? E as opcións A ver. son 23, Non, wow. 28, 34. E podedes xogar xa. Aquí 23, 28, 34. ¿Cuánto Bueno, tiempo queda para empezar a contar? abrimos, Hai que contalas. abrimos. Claro. Abrimos. Cara, acontecido Fran por contar, ter que contar hasta 28. Hai ¿Quieres- que contalas. ¿Quieres papel en la pistola? Déjame, espera que A ver, empieza a cantar América. Fran Rodríguez vai. Oye, fuera os móviles, Cuidado. No. Francisco, Estou aquí co Tinder. Pepe, como Tinder sí, pero con otra cosa no. Veña, imos a lo. Sí, joder. O de Años sobre Rodas conta como película? Sí. Sí. Claro, é que é a dúbida. Non debería. É a dúbida. Solamente contan como películas oficialmente dirixidas por Steven Spielberg. Que poñía ali nos créditos. Que pon Directed by Steven Spielberg. Bueno, a ver, imos ir tirando. Por exemplo, Óscar, ti que dirías, non, aínda non é definitivo. Non marco, pero non, Carlos. Non marcamos nada, pero ti por onde vas? Estamos falando de 23, 28 ou 34? 23. 23 que vos parece? Non sei, Dani dice algo. Eu creo que 28. Eu que estaba nin ar nin xo. As que xa están rodadas tamén contan. Claro, Estamos de Fibers, falando, por exemplo. estamos falando de estamos ¿Cuántas escoita, actualizado a Wikipedia? Claro, ¿Cuántos plaches? escoita, estamos falando de películas estreadas Vale. ata o momento da grabación deste programa. Vale. Cantas estrearon películas. esta tarde? Esta tarde non vale. Esta tarde non vale. 34. Ata Os Ti dis límites da 34. realidade conta, claro. Sí. 1941. Claro, é que O Diablo sobre Rodas. American Graffiti. primero. Exacto. No, George a ver, Lucas. sí. Fran, A primeira é Diablo sobre Eu quero Rodas. dicir que Fran xa había vir que iba a caer aquí esta está, preguntiña. Aquí está Aí está. a miseria entre Sandí, marca da casa. Primeiro pregunta por los problemas crecen. Sí, e logo, claro. ¿Cómo se chama esta serie? No, aquí está Indiana Jones e todo o mundo pensando en plan, a ver, que vai a preguntar o do mono dos dátiles, que comía mono, O cáliz de… Eu diría 28. Eu diría pero- 34. Eu diría 28. Ti dixeches 34, Carlos, a última opción. 20… teño 23, 28, 34. 28 e 34. Eu diría 34. Cal é a correcta, Carlos? Unha das tres. Casi. Unha das tres. Eu, como non sei de cine, pois por outro lado teño que tirar a ver se acerto. Repíteme as cantidades. 23, É que claro. 28 e 34. Eu diría 34, arriscaríame. Vou dicir 23, Como director, Sí, Directed by. 34 parece moitas. Moitas. Con todos os anos que ten Steven Spielberg. A min pareceme que… Bueno, ainda debería ter É algo curioso porque axuda cada un di unha opción distinta. A ver, 23 solamente temos unha opción. Que, por certo, é o que máis controla de cine. Bueno, Ou dos que máis. Dani Paquitov tamén aí, Dani Lorenzo, cuidado. eu diría 28. 28. E Pepe Capelán apunta 34. Ti estás cos 28. Perdón, Carlos, unha cousa. Ainda non estemos moi rápido. Para o 200 podes poñer un duelo a muerte Fran contra Dani Paquitov da cine. Eu quero estar- a puro cine, Eu quero, eu Xa, quero. xa falaremos porque estou pensando cousas, pero bueno, pode ser. A puro cine. É que ou me poño a contalas todas, e eso leva tempo, ou decir unha cifra así. É que Carlos, de verdade, podería, É que se te pos a contalas, a sacas. Claro, É que é curioso porque eu, antes de que der as opcións, ia dicir 32. Pero 34 sí que me parecen demasiadas. Veña, 28. É definitivo. Veñamos xogar. Con 28. 28. Pois a resposta correcta é 34. Non me escoitades.
Allá hai Pois 34. poucas me parecen. 34 é a Perdoa, última. perdoa. No. E a última foi contando co West West Side Side Story, Story. coa última Claro. que entra dentro do E Indiana Jones 5 a contaches? No, é de Mangold. Claro. Indiana Jones 5 bueno, é de verdad, Mangold. Indiana Jones hai- Estrea hai- este claro, ano de de Mangold, Fibels, Bueno, que é unha veña. peli autobiográfica. Sí, pero aínda non se non se estreou non se estreou. cando estamos grabando. No, isto. estrea en novembro. A última foi West Side Story. esa. Bueno, pois nada, pois quedan 2 puntos e queda Vaya, que magua, home, que É unha magua. magua, como- é unha magua. Porque porque ao final se sumas entre as que son grandes superproduccións e as Claro. pelis máis pequenas que é a alternancia que el ten. Sí, sempre ou as fai unha gran perralleiras. Música. Sí, música. vai do Veña. perralleiro. Todo iso sí, Non deixa nin reflexionar, xa. Non, quedan 2 Porque lle minutos. roubamos protagonismo. Quedan 2 minutos. Son as Ah, el estrelas. quere que son que as- o seu concurso fora. É o seu concurso, O seu eh. concurso de explicar eso, sí, xa. Mutea a todos e pon a música que senón nos dá tempo. Xa está. Dale. Agradecido, No, mister. No, non é agradecido. No, xa sei. Bueno, falamos Meu. falemos del, creo que hai un programa. En que cidade rematou a xira de despedida de Rosendo Mi Tiempo, señorías, no ano 2018? As opcións son Madrid, Barcelona, Madrid. alguén quere... Madrid. Eu de música non. Estamos falando onde rematou a xira de despedida. Non estou preguntando polo lugar onde Debería grabou. rematar en Carabanchel. Claro, pero claro, por lógicas debería ser Madrid, ¿no? Foi no Wizzing. Posiblemente. Foi no Wizzing, se non me equivoco. No, sí, tiñan boa conexión a internet, ¿no? Porque era wifi. Non teña tarxetas de Aparte crédito. xusto no. O wifi. No wifi centro, center, no centro. claro. No Madrid. centro. Madrid. Pois a resposta correcta é Barcelona. O último concerto de Rosendo foi o 23 de decembro no San Jordi Club, porque aínda que grabou o disco nesa data do 20 de decembro no Wizzing Center, houbo 2 concertos máis en Barcelona. Que can, que can, Vaya po! Un can, É ruín, Sí, sí, Son 34 puntos de todos los xeitos para que Rosendo. Tivo a piques de romper o récord por arriba. Se chega a responder ben as últimas 2 preguntas. Estaría con 44 puntos. El líder absoluto. Quedaches con 10 puntos menos, pero levas o aplauso do equipo porque fixéchelo moi ben. O xogo do programa. O xogo do programa e un aplauso. Isto é como enfrentarse ao emperador Palpatine, pero todavía cando é canciller, sabes, Carlos empeza así como diplomático, pero logo vai escurecendo esta última xa foi Bueno, non. non. Hai unhas veces gañas e outras veces perden, pero hoxe conseguiu 34 puntos Óscar Rosende, que como é un tipo que non é rancoroso, vai interpretarnos agora ao final do programa un temazo. Bueno, interpreto, que non é son recoroso e cho contarei despois. Bueno, de todos os xeitos, Interpreta con rencor, bueno, por que non? interpreta con rancor, pero volve para o vindeiro episodio que é o último, vale? Que quedas Veña. aquí. Que ademais Bueno, non vas sei. ter, se hai que facer promoción, que tes o concerto día 20, Claro. aínda nos dá É tempo verdade, a ainda semana. non fai moito tempo que non falamos do concerto do día 20 de Bueno. maio no Auditorio Mar de Vigo. Pois seguro que no concerto do 20 de maio podedes escoitar, pero con toda a banda, Sí. este tema que agora Sí. toca coa guitarriña esa que Chula, ten a chula, a que é de Metallica, que é o Bueno, vou tocar, a semana pasada toquei tamén Where You're Going e hoxe vou tocar coa National, co dobro, coa guitarra que é portada do disco Brothers in Arms, pois Romeo and Juliet, que foi gravada tamén con esa canción, solo guitarra e voz. Podemos pensar de como sonaba a canción cando foi composta antes de que Mark Knopfler lle enseñara aos restos da banda. pois imos quedar con el, polo tanto un aplauso forte para este Romeo and Juliet de Óscar Rosende. Bravo, bravo, bravo. Romántico. Bravo,
So he last struck Romeo, he's got a sweet serenade, laying everybody low with a love song that he made. He finds the street light, he steps aside of the shade. He says something like, you and me, babe, how about it? Juliet say, Romeo, he nearly gave me a heart attack. He's underneath the window, she's singing, hey la, my boyfriend's back. You shouldn't come around here singing out for people like that. Anyway, what you gonna do about it? Juliet, the dice was loaded from the stars, and I bet, yeah, you exploded in my heart. And I forget the movie song. When you gonna realize he was just that the time was wrong? Juliet, Juliet. I can do the talk, no, like they're talking on the TV, but I can do a love song like the way it's meant to be. I can do everything, but I'll do anything for you. I can do anything, just be in love with you. All I'll do is miss you, and the way we used to be. All I'll do is keep you be Bell and company. All I'll do is kiss you through the bars of Orion. Juliet, do the stars with you, babe. Anytime, Juliet. Yeah, now we made love. You used to cry. You said I love you like the stars above. Said I love you, baby, till I die. And that's a place for us. And you know the movie song. When you gonna realize it was just that the time was wrong? Juliet, Juliet.